moitas veces cando esas hemorroides son externas é como auténtico papel de lixa, pasar o papel custa moitísimo e por iso a hixiene moitas veces non é boa. O ideal, facemos un baño de asento, que tamén é un bo tratamento, ou incluso estas toalliñas que se venden, as que sí que se poden empregar, pero, ollo, que non leven alcohol, porque se levan alcohol na composición van a irritar máis e vai doer todavía moito máis. Pois moitísimas grazas, querido Héctor, por todos estos consellos. Vémonos mañá. Vémonos mañá. Bueno, e nos imos xa, que fame a estas horas, verdade? Seguro que moitos e moitas estades na casa xa pois facendo algo para comer. Imos a darvos unha idea, situámonos de novo aí no Carballiño, onde xa están cortando esas talladiñas de polvo. Somos todo oídos, compañeira Fátima, contanos o segredo que teñen aí eses irmáns para conservalo tamén, pois en que perda, non, o seu sabor. Ata 5 meses, compañeira, ademais un polvo que viaxa por todo o mundo, estades vendo o resultado final, pero dicimos que non é un polvo calquera, non é cocelo, é dicir, non se coce, logo se envasa. Cal é o segredo deste polvo que tan ben sabe, ademais, e tanto dura? Ben, o segredo sobre todo é a materia prima, non? Ter unha materia prima moi boa. Nós o que fixemos foi darlle unha transformación á forma de cocelo que tiñamos tradicional aquí no Carballiño, que é unha cocción en baleiro e a vapor. Ajá, pero claro, o proceso é distinto, non? Porque estamos vendo, como empezaría? Temos aquí o polvo... O proceso comeza primeiro na captura, que unha vez que temos o polvo e o temos aquí almacenado no Carballiño, pois simplemente o que facemos é desconxelalo e empezalo a lavar. Unha vez que o temos lavado, pois o que se pode ver ahora na imaxe, pois é Antonio que está facendo un corte do que é a cabeza. Cortase o polvo antes de cocelo, eso sí que é distinto. Exactamente, sí. Estamos co primeiro segredo, O que lle podemos chamar segredo é que nos, en vez de cocer e envasar, envasamos e cocemos. Envasan e cocen, e isto, claro, o resultado? Isto é un resultado que nos para o polvo, para calquer produto é excelente, non? É un método de cocción inventado por un francés, por Georges Pralus, ou máis ben reactivado por Georges Pralus, que se utiliza moito na alta cociña, que é unha cocción en baleiro, sin que o polvo toque a auga. Entonces, o polvo coce solo consigo mesmo, e vai botando os xugos propios da cocción. Unha cocción ao vapor? Unha cocción ao vapor, deste xeito que conseguimos de forma natural, sin ter que meter ningún tipo de aditivo, conservante ou colorante, e que as texturas do polvo sufran o menos posible, non sean nada agresivas, porque non recibo calor tan directamente, e despois temos unha potenciación, unha conservación de todo o que é o sabor, color e olor do... Sabe, Daniel, sabe. Sabe porque queda todo registrado. Estes xugos que quedan na bolsa son os xugos propios que expulsou o polvo a cocer, son naturais e son un aporte de sabor, é un valor añadido que o produto ten. E ti diste que sabe, ten incluso máis sabor, máis intenso. Sí, non é o mesmo desconxelalo e cocido, non? Non, bueno, nos vimos desa tradición de cocelo sempre na agua, pero cando coces algo en agua, todos esos xugos, todos esos líquidos que expulsan, quedanse na agua, se evaporan cas temperaturas, e deste xeito pois quedan aí registrados e nos fai esa conservación e esa potenciación de sabor. Este polvo viaxa por todo o mundo, este polvo aquí vosso. Bueno, vai viaxando, vai dando voltas, empezamos a comercializalo aquí en España, pois no centro de España, por Madrid, Cataluña, e agora tamén estamos moi ledos porque estamos comercializando tamén por Galicia. Por Galicia, pero do Carballiño para o mundo, Do Carballiño para o mundo. E fora de España, pois sí, estamos enviando uns 20 algo países. Bueno, amigos da casa, pois nada, aproveita de que este polvo internacional viaxa polo mundo, pero tamén ten que quedar aquí en Galicia, Moi ben. Graciñas, Daniel, por atendernos. A vos por vir. Bella, graciñas, compañeros. Polvos en fronteiras, querida Fátima. Bueno, e xa aprendemos o truco, claro, dicía aí Fátima que neste caso o orde dos factores si alteraba o produto. Efectivamente. Non sei se ti te imaginabas que ian ir por aquí os tiros, Pepo. Sí, eu como gran erudito e coñecedor da gastronomía mundial... Que les estiveron un ano para dar ca fórmula, non, que ollo aí. Non, de feito utilízase moito, non só co polvo, sino con moitos pratos que primeiro se envasan ao baleiro e despois xa se cociñan para que, efectivamente, o que dicía moi ben o convidado, que non perdan nada de sustancia. Claro, e se fagan pero era como moi propio... de aboas, non? De toda a vida, o de cocer, non? E logo deixalo por se estropea, non? Si, isto é un xeito fantástico de levar moito mellor a morriña cando unha está sen dúbida, fora, non? Estaba pensando que os Erasmus que estén vendo con toda esa xente que está por aí adiante levando as maletas baleiras para cando volvan despois enchelas deste tipo de produtos fantásticos, non? Claro que sí. Pois sí, sobre todo porque eu creo que o típico produto non Manel
que igual rexeitas mercar así porque dis, va, se perde sabor. Pois que non rexeites mercalo porque... A ver, que eu non mal falamos, cando eu, se Pepe, atusa a camisa. probámolo, Digo, ollo a verdad, collao, ollo lo collao. cobramos, si quires, despois levas o sistema, o sea, ti lees o que ten o pulpo, e faz o que che din eles, a verdad, eu probei varias veces e está buenísimo. Das fe, entón? Sí, 100%. Maravilla, ¿eh? De verdad que 100%. E a min pareceme superinteresante telo na casa, porque é comodísimo, ti tes eso na nevera, moi socorrido, e só tes que abrilo, botarlle o pimentón e o aceite, é maravilloso. Ou ábrelo e falo o saltealo un pouquiño. Por certo, que non sei se vos decatastes que aí tamén dan por feito o tema que cando lles preguntaba a Fátima, pero de onde colledes o polvo e tal, que de Marruecos, fundamentalmente. Sí, porque o sea, o polvo, xa creo que as iso é cousas- algo que xa todos damos pase por feito. Está asumido, mentre non se consiga cultivalo en cautividade, pois que teño que fazer unha enfiada rapidamente. Ai, porque pois sí, ahora estou porque pensando veña que algún ao casal. mellor esa maneira de entrar nos garitos por aí que teñen os malfeitores, ao mellor andan buscando polvo. Entendes? Porque este sistema ao mellor non se sabía. Agora non hai problema porque antes había que desplazarse o carballiño para comer o polvo, tal como fan eles ali. Como faz eso? Non podes ir en coche se resulta que és de C e che picaron as 4 rocas. Pero poderías ir a cabalo, collendo un cabalo dos que hai en Moeche, iso sí, sempre cando non teñas hemorroides, que por certo, eu algunha vez tiven e recoñezo públicamente. ¡Ole! ¡Bravo! Qué valente aí, querido Pepo, que por certo nos estaban chegando, María, consultas máis para Héctor sobre este tema. Claro. Hai que abrir estos melóns de saúde, Sí, exactamente, verdade? a ver, o que lle pasa a un pasa a todos, é unha Efectivamente, naturaleza. Tanto sen che doi a pudor. cabeza como a punta do pé como o resto. Hai que Nada, natural- silencio. Exactamente. Nada de ir a buscar, verdade, Nada, querido nada. Bernardo, logo o TikTok,